Asadas ao forno, confitadas, hervidas, en puré, castañas para dentes e osos sans estimulan o funcionamento do noso sistema nervioso. ¡Buf! Que maravilloso o noso sistema nervioso! Por iso, non é de extrañar que os nenos de terceiro prepararan unha obra dunha castaña que reventou coa risa. Vos deixo con esta representación do señor autor A castaña que reventou coa risa. Un forte aplauso para eles. Xa non estaban verdes, senón que eran amarelas, laranxas e marróns. Mira, Pepa, que se caíron as laranxas. Se caíron. Non, por que? Caíron porque se secaron. E por que se secaron? Pois iso eu non sei, pero mira, parece unhas bombas de leite. Veña, imos a estar sobre elas, xa verás como diz. Os nenos estaban pasando chachipirú, pero de súpeto o sol empezou a apagarse. Que frío empezou a ter? O sol xa non nos quente como no verán. Aquí agora a xente Pois calla. de todos os xeitos poderíamos cantar a canción do sol. Que vos parece, neno? Sí. Pois venga a cantar. O sol solino, quéntame un poquinho pra hoxe, pra mañá e pra toda a semana. Veña, veña, agora imos cantar todos xuntos para que o sol nos quente un poquinho. Sol solino, quéntame un poquinho pra hoxe, pra mañá e pra toda a semana. De súpeto, un ruído moi forte empezouse a oír. As árbores empezaron a mover as súas polas como querendo tocar o chan. Sobre as túas follas levarei. Non señor, non sobre tan forte que caer nas follas se perdei moito frío. Pois sobre ellas, e a túa pucha levarei. Non chores, que imos buscala. Pero onde está a pucha de Pepe? Pide la pucha. Sí.
están. Señor, non sabera vostede algún conto de castaña? Sí, lembrome dun que é moi divertido e ensínanos a nós dos demais. Conte-me, por favor. Escoitade, aquí vai. A castaña que rebotou de risa. Unha vez ian de camiño unha brasa de carbón, unha palla e unha castaña. Camiñando, chegaron a un río e non sabían como cruzalo. Creo que vemos un río ancho e profundo, cheo de auga. Non podo pasar por ele, non podo pasar baixo ele, non podo rodealo. Que faremos? As tres puxeronse a pensar. A castaña, que era moi lista, propuxo o seguinte: Como a palla pode flotar na auga e subiremos a Pareceme moi ben, pero tenéis que levar unha guma para non afundirme. Primeiro, levarei a castaña, e logo irei pola brasa de carbón. as dúas pareceron moi ben e así se fixo. Ponte enriba de mí, que te levo outra vez. A palla cruzou o río primeiro co castaña. Logo volveu pola brasa de carbón. Xa un pouco cansada, díxolle a brasa. Sube enriba de mí. Empezaron a cruzar o río, mas cando estaban no medio, a palla sentiu que se queimaba con dolor da brasa. Ai, estou queimando. Sen querer, fixo un movimento brusco e dunha sacudida guindou na auga. Cando a castaña viu isto, deulle un ataque de risa. Río tanto e con tanta forza que reventou. Mientras chegou a palla do río toda chamuscada. A brasa chegou máis tarde. Era completamente chupada. As dúas estaban moi cabreadas coa castaña, porque se rían cando elas o estaban pasando mal. Pero cando viron que co riso reventou a súa pelexa, deu comparecéndose dela. Para que se ponga un de mí. Ao chegar ao xastre lles dixo: como non había outra solución, así o fixo. Por iso todas as castañas teñen un anaquiño de cor máis clara. A pobre palla que se queimara puxelle unha pomada na queimadura. E a brasa que estaba apagada e tiña moito frío puxo a beira da chimenea para que entrara en calor.
Cando saíron da casa do xastre, as tres amigas decidiron percorrer o mundo en busca de novas aventuras. Que conto máis bonito. Imos para a casa contando contos da canción da mamá. Pero cando chegaron a casa, mamá, non sabes o que nos pasou na escola. O vento levou a cucha de vento e un señor moi maior non la trouxe. Cantounos unha canción moi bonita no outono. Contounos un conto da castaña. Tranquilos, veña, que vos teño preparada unha sorpresa, castañas e asado. ¡Viva Chasis! Sí. ¡Hey!